que o bem-estar que nós pensávamos que estava em equilíbrio. Chantada foi esta fin de semana o lugar de encontro de educadores de Galicia e Portugal na 29ª edición das Xornadas de Educadores pola Paz, impulsadas polo colectivo Nova Escola Galega. Uns 150 participantes traballaron durante toda a fin de semana sobre convivencia e benestar para o século XXI a través da análise de experiencias e recursos. O balance do encontro foi inmellorable, tanto pola alta participación como polo desenvolvemento da programación. Dende Nova Escola Galega quixeron agradecer o papel dos anfitrións e destacaron o traballo realizado polos departamentos de orientación e o equipo directivo do IES Baldo Asma. A educación pola paz é a filosofía de fondo destes encontros. Desta volta, o enfoque eminentemente práctico promoveu que se achegaran moitas experiencias. Temas como educación activa con colaboradores externos a través de experiencia audiovisual no IES Díaz Castro de Guitiriz, outras iniciativas de paz, convivencia e titoría entre iguais destacaron nos relatorios. Os obradoiros completaron os momentos máis teóricos, por exemplo, que trasladou os participantes á Casa das Árbores do Contaconto Sanxo Moure ou que se pensou para deseñar xogos de paz e que os trasladou ata o Muíño da Alameda. O que estamos a facer agora mesmo é montar un tipo de xincana para outro grupo. Ten que ir por todo Chantada, coñecendo os lugares máis emblemáticos, adivinhar o que estamos a facer. Que nos, o noso grupo chamase as Vacas Locas, as Vacas Tolas. O que imos, a secuencia, bueno, o argumento da historia consiste en que outro grupo está infectado cunha enfermidade e ten que conseguir... Coa enfermidade das Vacas Tolas. Coa enfermidade de Creufellaco. Sí, as Vacas Tolas, bueno, vale. E ten que conseguir sanarse. Bueno, isto todo forma parte duns dos talleres que se levan a cabo de convivencia pola paz. Bueno, levamos todo o fin de semana facendo este tipo de talleres entre todos e todas. Entre as conclusións deste encontro destacaron a necesidade de repensar a convivencia nun mundo cada vez máis interconectado e vulnerable polo derribo neoliberal dos estados de benestar e das súas proteccións contra as desigualdades económicas, lingüísticas e sociais en xeral. Por outra banda, tamén tocou analizar as normativas e quixeron facer unha chamada de atención sobre as acepcións da convivencia que recolle o Decreto 8/2015 de Convivencia e Participación da Comunidade Educativa da Consellería. Dende o seu punto de vista, semellan a disciplina e o castigo. Dende Nova Escola apuntan que se ven de producir a constitución do Consello para a Convivencia Escolar da Comunidade Autónoma de Galicia ao marxe de colectivos como este. Na xornada do domingo fixéronse estas avaliacións das que apuntaron os educadores que saímos convencidos de que outro mundo é posible, comezando por promover unha cultura de paz transversal. Falaron de construir aulas seguras, saudables e felices. A idea é ademais sincronizar diferentes maneiras de pensar, de sentir e de actuar co obxectivo de potenciar a boa marcha do grupo, pero tamén o progreso individual. A idea do encontro é seguir a traballar para transformar o malestar docente en benestar para todo o mundo. A falta de motivación do alumnado en corresponsabilidade frente ás tarefas educativas e o desinterés das familias en apoio mutuo. E despois da viaxe en catamarán polo Miño, nada mellor que un peche tan simbólico como a xa tradicional solta da Pomba da Paz, que este ano se fixo, como ven, no casco histórico de Chantada en un clima de colaboración. Grito vermelho.